Entendemos que hai unha forma de traballar, entendemos que estamos baixo unha suma de rexións de, de zonas que teñen unhas potencialidades e unhas circunstancias similares e creemos que é necesario poñer de manifesto precisamente as potencialidades de cara a ese desenvolvemento desa de zona suroeste, digamos, da Unión Europea, de cara a ter un espazo propio eh con peso dentro da Unión Europea e, por tanto, as nosas universidades, se san as galegas, se san as de Castel e León e, por suposto, norte de Portugal, van a xogar un papel decisivo. Creemos que todo este traballo que está desenvolvendo e que recibe ademais o aplauso da Xunta de Galicia a Cruzoe nos dá pé tamén a fixar precisamente todas as políticas universitarias. Todas as decisións, entendemos que debe de adoptar unha administración pública, teñen que estar en base precisamente ás potencialidades, a obtención de sinerxias e, por tanto, as decisións futuras en torno aos novos grados, en torno ás líneas de investigación e a potenciación dos grupos consolidados ou emerxentes das propias universidades, así como o desenvolvemento de futuras políticas ten que estar en base precisamente a esa matriz de capacidades, a esas potencialidades que son moitas, que son moitas os aspectos positivos que están a xogar as nosas universidades, tanto no que a formación dos futuros traballadores como na I+D como nas transferencias en día temos que entender, que temos que poñer en valor. É certo que temos que apoiar evidentemente económicamente e así estamos facendo tamén dentro deste contexto de crise esas potencialidades e creemos que hai un único camiño, que é o traballo consunto. En Galicia se está desenvolvendo un traballo consunto que creo que debe de ser posto en valor por parte das tres universidades, dúas aquí presentes, a Universidade de Santiago e a Universidade de Vigo, pero falta a Universidade da Coruña. Son catro anos dun traballo consunto e creo que a base dese de traballo ten que dar ten que dar froitos